Marcos Pereira, onde estás? Aquí, ¿Ves? Juan. Con comida. Aquí estou con Nuska. Estamos aquí, bueno, pues, falando das nosas cousas. Non aquí, pues, dous entendidos na materia da que é a agricultura. Seguidores a fin de contas do gran agricultor japonés Fukuoka. Isto é unha cousa que nos encanta, verdad? Sí, encántanos. Non teño placer de conocelo, pero... No, eu tampouco. Bueno, Morreu fai uns anos, pero bueno, aquí está. bueno, pois nada. Fostelo velar ou algo así? No, tampouco. Tampouco. E aquí estábamos intentando adiviñar por olores que era cada cousa, pero madre mía, os tomates xa empezan, Sí, bueno, Xa están aí. nas zonas, dependendo das zonas, Sí, pero na costa, que é onde eu vivo, xa non é que empecen, é que xa están no ciclo do medio. Uf. Xa están casi algún rematando. Dios, e isto que son os allos gigantes, esos que tes? No, verdad? Sí, Son. ven sendo todo o mesmo. Voucho explicar A ver, despois bueno. e hechos de enseñar, pero Madre de Dios. realmente é o mesmo isto Pero de onde sacas? que é o que acabas de coller. E estos non valen para seguir nin o 100% das receitas que hai por aí. Botadelle unha cabeza de allo, porque... No. Este é antivampiro total, pero ti imagínate, cada dente de allo destes... É unha cabeza dos meus, Claro, cada dente de allo é como unha cabeza de allos Madre mía, pero estos, dos que nos onde conocemos. os compras estos? Se che digo a verdad, na miña vida os comprín e levo con eles toda a miña vida. Cos mesmos? Sí, Como é posible isto? Porque eu a verdade é que nunca os vin a vender siquera, por aí. Isto é a primeira vez... Eu sempre gardo a semente dun ano para outro. Entón eu planto se Pero chegou a verdade, como- non sei nin como chegou a semente á miña casa. Pero como o allo ten semente, entonces, non? Sí, claro. Ah, Ten varias maneiras de reproducirse. Moi ben. Pero explícamolo despois ou... Cando queiras, eso explícamelo despois, claro. Pero isto, mirade, ao lado da miña cabeza. Mira, tan grande como a miña cabeza. Enormes. Estou xogando capa. Sí, xa. Mira. Pero non son tan fuertes como os outros, Non? Isto Non. podería comelo así, Si eres capaz. Como? Non che creo. Mira que a mí gusta o allo, pero Moi ben. estes, E e son máis fuertes? están... Si, son fuertes. É un allo, non deixa de ser un allo, non é tan fuerte, ao mellor como o outro, pero a súa cabeza, cando, por exemplo, Sí. mira este que está Buah, tierniño, Que pasada. porque está recién colleitado, Madre mía. Mira, atreverías a comer un cacho? eu como, pero Tes mira... unha botella de agua despois? Despois sí, pero a xente que está aí na casa dirá bueno, allos teño seu máis grandes ou calquera cousa. Tedes sí? tomates máis grandes que este? Eu que sei. Que froita hai de temporada agora? Hortalizas? Non sei, eu, Aos as cabaciños, zanahorias. as zanahorias gigantes. Mandade cousas enormes. A ver si... Si te atreves a darlle un chisco. Ai, teño un sabor así... Allo! Wow, A que se sabe? Me tin así solamente o de... Pois mandade. Mirade esta cabeza, Mirade a miña man, mirade isto é un dente só, Un dente de Mira, allo. vou coller aquí un allo máis ou menos enteiro, fixadevos. A cabeza e isto é un dente. Pau, Sí. pois mandade, se tedes o que sei, cabaciños gigantes, cabazas, zanouras. Eu collín onte unhas zanorias que medían casi medio metro de largo. Outro día estiveron no telexornal cun que sacou un tomate de 3 kilos, 2 kilos. Me madre. Cuidado ahí, Gustaría bebelo na planta. Marcos, Juan, estás aí? perdóname ¿Dónde estás, matizar, Juan? que manden fotografías, que nos envíen cousas de cousas enormes, que decir, oxa cousa vai de tomates, hortalizas, se nas súas hortas teñen Sí, cultivos que por eso, que que chamen a manden. atención, Sí, pois eses claro, moi no, vizosos. dentro si non mandedes unha foto do chico que veo onte, que era xigante. Eso non, Claro, non mandedes Chámenos Teñen que ser hortalizas. hortalizas. Cousiñas ou da horta. froitas. Cousas da horta. Na horta. Chámenos que abrimos teléfonos e agora mesmo estamos con Nuska, tamén con máis Marcos, que probablemente vai a comer ese allo xigante. Pois sí que teñen un problema co xabarís en Santa Cruz, pero parece que o toman con humor. Boas tardes, Nuska. Boas tardes. Que podemos co xabarís? É complicado, porque non teñen tampouco moito onde vivir agora, non? Porque os montes están máis pelados e así, entón teñen que baixar a comer, teñen fame. Claro. Esa foi a resposta que me dou a min un local unha vez. Un Ya. local? Un policía local. Ah, sí, claro. O que me acaba de decir Nuska... eu unha Porque vez- eu mala policía temos conexións Tedes psicológicas. conexións, Sí, non? sí, sí. Pois sí. eu un día iba por Rianxo e cruzouse un jabalí que chamei a policía local. Díxome, teñen que baixar ao pueblo porque... Teñen que baixar a comer. E o que comenta sempre o Andrade, pero cando temos hortas na casa, unha vez que entra o xabaril, hai algo que facer ou non? Depende, porque o jabalí ás veces tamén vai ao mellor... Tes unha plantación, por exemplo, de patacas. Sí. E non as van a comer. Pero resulta que hai unha raíz que lle resende ben
e desfancha a leira inteira. Porque van fozando. Van fosando e fosan todo. Ou a leira de millo, son capaces de tumbar 400 pés de millo para comer unha espiga. Ou para darlle aos jabaciños pequenos. Ser un pouco máis Sí, coidadosos. máis coidadosos. Claro. Pero que o destrajo dos jabalís ven que destrajan máis do que comen. Claro. Non comen tanto, entón, complicado. Son brutos. Hai que pechar. Claro, sí, é verdade. Hai que Ollo pechar a horta. que antes ensinounos Nusca, estaba con Marcos, que biches eses allos. Vin, estaba vendo, sí. Colle un grande de. Esta é a tua horta? Sí, Pero que lle botaches? pero bueno, non é mérito ningún, o sea, este é un tipo de allo, non é unha Que existe. falsa modestia, é que se chama así, allo elefante. De feito, este ano é como un pouco máis pequeno do que tiña que ser. Carai. Porque, en Home, serio, normal. si, mira, o sea, a súa característica é que é enorme, chamase allo elefante non porque lle chame eu, chamase así. Olle quitar o dente. E cal Sí. é a diferencia? Mirado o dente De de que allo. estas cabezas de allo xa son así de grandes, non ten a mesma intensidade no sabor que os que conocemos rojos ou blancos ou así. E a característica é que suelen ter o tamaño de un pomelo, ni unha naranxa grande, un pomelo en chichamán, e teñen sobre 4 dentes ou 5, e na máis, e son así de Pero lle grandes. chejan, mirade o tamaño deste. Estamos No, vendo non é precisamente que a eu... horta de Mira, Nusca. este, por exemplo, solo tiña 3 dentes, Guau. pero... Madre mía, pero parece un allo inteiro. Sí, parece unha cabeza de allos. Unha cabeza Sí, de allo. o máis ui. grande incluso. E nós pedimos a xente que nos enviase. Se na casa tiñan algunha hortaliza, pois fora do común, extraordinaria, algo que Ajá. nace na súa horta, que mandaran imaxes, eu non as vin, pero creo que nos enviaron imaxes e ímolas ver agora mesmo. Ah, A ver que nos guai. envían. Alá, tomatón. Tomate, entendemos que grande, non? Entendemos, porque se non hai con que comparalo ao Aí lado é estás. complicado. Que é iso? É unha zanahoria, 2 zanahorias, pode Pero ser. era rara, non? 900... Canto pesan? 894. Non, Casi un kilo. Sandía. Claro, é que a perspectiva Claro. tampouco non nos dá moito... Un día, esos tomates son grandes. Sí, hai que poñer a man ao lado polo menos, porque Claro. se non é complicado saber o tamaño que teñen. Claro, efectivamente. Sí. Ollo, dos tomates é Un algo... kilo. Un kilo 200. 200 gramos, esa pataca. Esa dá pa tortilla, Ou pa Carai. ensaladilla. O pa ensaladilla, efectivamente. Mira, uns ves, aquí cantos, compararon o limón co mazán. Fíxate o tamaño do Claro, limón. claro. Mira que tomate. Ajá. Cuidado. Todo para Tremendo, 5 ensaladas. Bueno, hai tomates que esas son a súa características físicas é ser así grandotes. Pero bueno, despois tamén hai que ter... A mí non é o que máis me gusta, O tomate grande. Tampouco a min. No, No. a min gustame máis un tomatiño normal que... Non sei por qué. Sí, bueno, de feito eu non teño deses grandes, non os teño, porque pásame como a ti, non me gusta. E non me gusta que o tomate sexa hueco polo medio, eses suelen ter moita caverna e así. Eu nin os escollín. Fun á horta, E os a mañán, trouxeches. e trouxen o que tiña. Como vedes, hai de todo, verdes maduros, pequenos, e non son espectaculares. Mirade, perdoade, ahora imos falar de tomates, imos a aprender a sementar os tomates con Nusca, pero mirade esta noticia que di que leva 60 anos con mesma semente e mirade os tomates que xa son enormes. Ah, que guai. Donde é eso? Ese ten boa pinta, Bueno, Que... o tomate ten boa pinta, pero a mí non me gusta así grande, chica, que queres? Ela quere os máis pequeniños, Sí. máis que sean máis fáciles de manejar. Máis juguetones. Ai, pero eses cando teñen así boa carne dentro dese tomate grande, cuidado que Sí, está tamén, claro, ou acabas moito máis rápido se queres facer unha salsa de tomate ou así, eso é Tamén. non Home, vira, logo estonas e logo lle das para Ben, adiante. pois estamos no tempo dos tomates sí. e queremos aprender a facelo ben. Nos salgan Ajá. ben os tomates. E isto hai que prepararse de ano en ano. Sí, sí, claro. Entón, ti nos vas a explicar como guardar a semente, non? Sí, esa señora que nos enviou ese tomate que ten 60 anos non é que o tomate teña 60 anos, sino que conserva a semente dun ano para outro, non? Eso é moi importante se temos algunha clase de tomate que nos guste de verdad ou que se dea mellor na nosa horta. Ajá. Porque ao mellor gustanos moito unha clase de tomate e non é adecuado para a nosa horta. Vale. Pasa non? moito eso. Moito. Entón, eu o primeiro consello, por exemplo, sería fijarse alá en agosto, setiembre, cal é a planta que mellor se che conservou, que aguantou mellor as pestes, que aguantou a xiada, que aguantou a temperatura, a sequía, si sufreu algo de... Bueno, selección natural. Sí, claro. Entón, o que mellor este en setiembre, máis ou menos, ou a finales de agosto, pois ese é o tomate que tes que coller e guardarlle as sementes para o ano, non? Supónse que é o mellor tomate que se dá na túa horta, aínda que non che guste tanto, Sí, é o que hai. ti tes de que adecuar a É túa o que hai, horta, non? efectivamente. Entón, eu, para guardar os tomates, mira, este está nada cavernoso, o sea, é un tomate que ten bastante pepita, pero Ten unha tamén... pintaza, Sí, tamén ten bastante carne.
Entón, isto, a ver, hai miles de maneiras de facelo, e todas son aceitadas. Eu veño explicar a miña maneira, non é que non quer dicir que sexa mellor. Se alguén quere, que Nuska sempre divulga, explica todo moi ben as cousas da horta. Se alguén lle quere facer unha consulta a Nuska, aí teñen o noso número de teléfono, 664-48-3419, e podedes chamar en calquera momento. Sí, por favor. Como a recende, Pois, sí, claro. É que o tomatiño da casa, verdad? Non hai outra cousa, Mirar, eu o que fajo é coller unha servilleta, Sí. abre maio, solo a mitad así por ao lado, e así como vou apartando as semillas, fíjaste que vou así como apartándoas, as semillas, se o tomate está maduro totalmente maduro, as sementes casi todas son fiables, non? De lograrlle semente. Entón, eu poñoas así, o que non podes facer, por exemplo, é secalas todas xuntas e despois, á hora de plantalas todas xuntas, porque aínda que nos van a nacer as plantiñas, despois, se están todas moi xuntas, o que van a facer é medrar, crecer, alargar moitísimo o tallo e fanse plantas débiles, porque non teñen nin sitio para enraizar, nin sitio para engordar ben, entón hai nas que estar como rareando, non? E ao rarealas sempre lle facemos daño na caproeita. É impresionante. Pero como podes tomar iso así? Está buísimo, pero o tomate que me lle Home, non ten má ningún, ningún sulfato, nin nada. nada. O tomate así. Non lle fai falta nada, Dios mío. Wow. Bueno, entonces hai que ir collendo pepiña e poñela así. En cada servilleta poño, pois, 12 ou 15 ou así, non? Entón, cerro así, Sí? e sacan esta gelatina que teñen así como alrededor as sementes, sabes, que teñen como se for unha cápsula de gelatina, vanse a pejar ao papel. Entón, que conseguimos con isto? Que non collan nin humedades, nin que collan moho, nin que se poñan malas, sabes? Consérvanse moito mellor. E trouxenvos así, para que vexades, eu estou agora jardo, etiquetoas, non? Co nombre do tomate que é... Mar azul. Mar azul. O que fago é plantar a servilla, o sea, jardos así hasta diciembre ou xaneiro, que é o tempo de plantar os tomates, e despois o planto así tal cual. Como tal cual? O sea, ca servilleta? sí, claro. Como? Sí, porque así asegurámonos de que cada semente, cada planta vai a ter o seu espacio natural para poder crecer fuerte, sin ter que loitar polo espacio cas outras plantiñas que teña Pero alrededor. recórtalo, vas unha por unha. Nada, non recorto nada. Boto terra no semilleiro, pouso así a servilleta, botolle terra por encima e humedezo. Eso manteño húmedo. Xa está? Xa está. A ver, si, como a todos os semilleiros, se non tes un sitio axeitado onde lle dé o soliño e que non lle dé o frío de xaneiro, pois cubro tamén con un plástico, pero iso todos os semilleiros, non? E logo despois, isto que a semente ten forza suficiente para quebrar o papel e rompelo e tal, e sale para arriba. E con isto asegurámonos que cando regamos, cando andamos con el, non se van a mover. O sea, cada plantiña vai a ter ese espacio que lle deixamos e todas as plantas van a ser fiables para trasplantar. Maravilla. E por eso os jardou así. Ti traes moitos tomates diferentes aquí? Sí, traio todos os que teño así na horta, son clases diferentes de tomates. Mira, este, por exemplo, é moi chulo, peculiar. Como lle chamarías? Tomate pera. Sí, tamén podías chamar tomate pera, pero como é tan piquiniño, pois chamase tomate bombilla. Ah, pois mira. Pero e comes así verdes? No, Teñen que madurar sí, ainda, non? sí, de maduro hainos en rojo e hainos en amarillo. E despois teño estes, que son os tomatillos verdes mexicanos, Oh, que ricos. que non están aínda cheos, o sea, porque terían que ter este tamaño. Este tamaño, pero con este color intensísimo verde. Pero así, dentro desta cápsula. Neste capuchón. Sí, hasta que empeza casi como a abrir. Así ahora non están ricos, non, para comer? Está moi verde. A verde. Sí, igual ten, non sei, cousas que non se poden tomar Vale, de tan verde. Non sei. Estes son os cherries, Non non? temos a Marcos a man para que ese é uns cherries, hai dúas clases tamén, en negro, en Os verde, en cherries tamén rojo. están riquísimos, Sí, E estes? ese pois é outro cherry amarillo. É que tomates hai tantas e tantas e tantas clases Sí, que pero te sabes que perdes. pasa? Que a miña nai o ano pasado plantou os cherries e non dábamos feito a comer cherries. Que che pasa? Que comeu? Que che pasou? Que comestes? O amarillo? Os compañeiros da realización que dixeron, hombre, se o vas comer ensínanoslo antes. Había máis, non vos preocupedes, era este tomate.
É que están boísimos, que lle vou facer? E prestouche. Vou comer outro. Eses o que teñen é, como a todos os cherries, non? Que teñen a parte de fora un poquinho máis dura, explotan na agua, e teñen moita agua. Depende para que comidas, pois, Maravilloso. son mellor uns ou os outros. É que eu digo unha cousa, mira que, a ver, hai diferencia das cousas da horta ás que compramos, pero como o tomate, ningunha cousa. Bueno, non, hai moitísimo, o sea, eu de verdad, mira, nunca supen a que sabía unha alcachofa hasta que probín unha da miña horta. sí? É que é tremendo. É que é tanta diferencia, o sea, eu, de feito, non me gustaban, dixía, bueno, A mí tampouco tampouco é me pa gusta a tanto. Se queda moito chollo, tens que cortar moito, pelar moito e queda nada despois. pero tamén os percebes. Moita concha. Sí. Os Pero mexillóns. faz así, xa está. Xa, pero cando plantín as miñas propias alcachofas e as probín, dixo eu, anda, a isto é o que Pois saben as sabían. alcachofas. É tan diferente como cando compras unha piña natural Sí. ou un en almíbar, que non saben para nada igual. No, É certo. non teño nada que Pois ver. esa diferencia. Imos agora a descubrir cal é o remedio natural que emprega Nuska para o pulgón, pero ahora que estamos falando de hortalizas, Nuska, eu Sí. quería che facer unha pregunta. Porque ti es... Eva, estamos de acordo que a persoa que máis sabe de horta e de hortalizas, quen é? A señora Nuska. Home, a E que ver, lle botas a ensaladilla, Nuska? se escoitei a discusión. Ai, de verdad, Juan. Bueno, estou buscando apoios. Por favor. Confiemos é en Nuska, que con unha persoa que sabe a o que diga ela. A ensaladilla sin cebola cruda non En non é serio? ensaladilla. En serio? Claro que sí. Juan. Claro que sí. Ti botas ese bola cruda? Un día eiche de invitar a probar a ensaladilla, porque eu, o sea, na miña casa, unha persona que é incapaz de tomar cebola nin nada que leve cebola cruda. Eu sempre lla boto. O sea, el comía a miña ensaladilla e dixía, eu non sei que lle botas a ensaladilla, macho, pero a túa ensaladilla está Porque riquísima. hai que picala ben, é a gracia. Moi pequeniña. Esa é Eu a tamén boto pico a moi finiña. É mellor se a podes facer dun día para outro, polo menos que estea mesturada cas patacas e cos chícharos dun día para outro, depois faz a ensaladilla, sabes? Non hai o máis resto. preguntas, Non hai máis, señoría. non hai Chao. máis. Pero que descubrimos que Sí. Nuska tamén lle bota cebola. Sí, Digo, eu, non sí. hai máis preguntas, señoría, pola miña parte. Pero Sí. pola banda de vos, os que estades na casa, sí que hai preguntas. Chego unha consulta para ti, Nuska. Ai, sí, Hola, moi para boas min. tardes. Hola, Hola. hola, Hola, boa tarde. hola. Que tal? Como te chamas e que pasou? Cal é a consulta? Boa tarde. Era para faceros unha pregunta. Chámome María e chamo desde Sabia. E era para preguntar como podes conseguir que a néboa e o mildio non estropeen o tomate sin ter que sulfatalos demasiado. Moitas gracias e boa tarde. Moi boa tarde. Maravilla. Esa é unha pregunta e un medo que temos. É imposible evitar a néboa. O sea, que iso é imposible. Mais vivindo aquí na costa de Galicia, Xa. outra cousa non ten, pero a mitad é costa. E as néboas non é que sexa iso que lle faja mal é o que provoque o mildio nos tomates. O que fai é que a humedad que trae a néboa, ca temperatura que temos no verán, que é o tempo dos tomates, fai que prolifere un fungo que xa temos na horta, que posiblemente teñamos, porque os fungos quedan como latentes cando non teñen as condicións adecuadas para sobrevivir e están aí esperando, sí, como dormindo, venlle a humedad con temperatura adecuada, sabes? Entón o que fan é, pois, vivir, que é o Claro. que quere todo o bicho vivir. Pero ela non quere sulfatar moito. Ela non quere sulfatar moito. Entón, o que eu fago na miña horta, ao principio, cando plantamos os tomates, que pode ser en marzo ou abril, máis ou menos, aínda hai moitísima humedad, hai que ter cuidado porque hai moita temperatura. Bueno, eu, mentras non empecen a botar flores os tomates, confío nos sulfatos, o sea, sulfatos sempre ecológicos. Sin marca, pois é... É difícil. É difícil decilo sin marca. Non é difícil, pero... Porque o cobre, por exemplo... Sulfato de cobre, se o que se emprega, non? Sí, cobre ou azufre, dependendo de cal sexa o problema da horta. E despois, eu sempre lle boto solo leite con bicarbonato. O leite con bicarbonato non vai a curar un mildio. É incapaz. Un oidio sí que o pode curar, pero o mildio non é imposible. Pero o que fai é mantelo moi a raya. O que pasa como todas as cousas que son caseiras, non? Non é un veneno que vai a atacar ao fungo,
radicalmente, entón hai que ter paciencia. Hai que cambiálo por paciencia e hai que ser moi constante. Non vale, bueno, estes días non podo ir á horta, botolle agora máis leite con bicarbonato do que non é así. Bueno, pero logo paciencia... Hai que ser moi constante. Sulfato de cobre e o mellor un pouco Mentres de non leite con teña bicarbonato. tomate. No, a mellor non, leite con bicarbonato, Bueno. sempre. Para tratar o oído e o mildio é bastante Pois bo. esa é a- Para mantelo a raya. Pois esa é a resposta de Nuska. Sí. Moitísimas grazas por chamar, María. Gracias, María. E agora- Gracias a vos por atenderme. Gracias, María. Boa tarde. Ai, que Boa tarde. E agora queríamos falar do pulgón. A ver se brevemente nos podes dar algún consello. Así, rapidísimo. Rapidísimo. Eu non sei falar rapidísimo. O sea, falo rápido, pero... Bueno, Tan rápido... falas Mira, moi ben. Va a facer unha cousa, van a explicar mentre eu como os fixales que truxeches. Vale, Bien. veña, perfecto. Petita la solitaria, oxe, Está todo o que traen nos que Madre mía. Pois un día vou ter que traer ensaladilla con Cebola. Cebola. para Xa vou darche probar para xa de ti. Juan. Cebola. Unha cousa que nos preocupa moitísimo nas nosas hortas, nos nosos xardíns, son os pulgóns, porque son uns seres que proliferan moitísimo e son moi listos porque van ás partes máis tiernas da planta. Ves o che nerviosa Me co está chisme, moi nerviosa a floricita esta. Cállate. Pois o que fan é poñerse nas partes máis tiernas de todo, non? Da igual que sexan frutales, rosales, calquer tipo de planta. Instálanse aí, poñen ovos, poñen moitísimos ovos. Se esa cal sexa o tipo de pulgón, cando é adulto moitos teñen alas, outros non, pero todos teñen en común que o seu corpo está como invertido, non ten como cascarón, non é como unha cucaracha, por exemplo, non? Vale. Non, ten como moita grasa. O seu corpo vive porque ten moita grasa arredor. Entón, para combatir a grasa, Como a min. todos sabemos, petita linterna, ao millor. Ah, bicho, pásalle como a Todos mí. sabemos que o xabón combate a grasa. Entón, o xabón potásico é un xeito natural de combatilo. Sabor potásico. Si, mato sí ou sí. A ver, teño un vídeo no meu canle que así un pouquiño para explicarlo tan rápido Recordade ao a mellor. canle a alma da bella chousa. A alma da bella chousa. Sería rallar xabón, bueno, 2 gramos e todo, e disolvelo en agua. Este é do ano pasado, o sea, este fixe no ano pasado. Sígueme valendo para este Pero ano. moita gracia como etiqueta, Nuska. Xabrón lajarto. Un tapón e medio por litro. Porque, bueno, ahora boto ollo de cubero, Ai, que non ben vayas a cheira. pensar. Mancheira xabón Cheira a lajarto. sabón lajarto, claro. Así que o xabrón Xabrón é potásico. O que pasa como o leite. Como é un remedio caseiro, non é un veneno que os vai hai a que ir pouco a matar. pouco. De todos os xeitos, mira, que tamén nos gusta facer estas cousas en televisión, deixamos aí o cebo Sí. e que o consulten nas redes sociais de Nuska. Ah, vale, Ahí pois está. tamén, Alma da bella. tamén, pareceme genial. Aí está. A ver se así... Pois sobroume un fixalis, para explicación. Pero ahora vou papar. Moitísimas grazas, Nuska. Moitísimas Gracias, gracias a vos Moito aprendemos contigo. Sí, por invitarme. Verémonos Un máis día a trae menudo. ensaladilla. A próxima vez que veña traigo ensaladilla, Te vas a pero flipar, con seguro. cebola. Aí está. E vamos a flipar. Ben, tiñamos a Antonio Mosquera en Vigo, porque